Gozar, digamos que da boa noticia que teñen en Trabada, onde todo o mundo fala do extraordinario parto de Parrula que trouxo o mundo 3 becerriños. Alba Lea, entendo que foi algo inesperado, non? Hola. Sorpresa das boas a que levaron aquí en Trabada cando a súa vaquiña, esta Parrula, esta vaca rubia galega ben fermosa que vedes aquí, o luns pareu e trouxo triple, parto triple, tres becerriños, 3 xatiños rosa, que vos deron moita alegría, pero que aínda estades procesando, porque un parto triple non é moi normal. Non é moi habitual, nada habitual. Doble sí, pero triple non. Doble, xa, vos tedes vacas e tedes tido algunhas que traen xemelgos, pero 3 aínda nunca vos pasara. 3 non, chegou agora a oportunidade. E ademais que son, mira que mansiños son. Esta é a femia, non? 2 machos e unha femia. Ese é a femia, un macho e outro macho. Notase que están acostumados a estar ca xente. Sí. E como facedes para alimentalos? Porque, por exemplo, vemos que este bonitiño de aquí xa ten ganas de merendar, pero ela solamente ten Solamente ten 2 tetos, pero cando vemos que ten fame, pois complementámoslo con leite comprado, cunha mamona, e que eles, as veces que lles din, o aceptaron e maman. E se irán para diante sin problema ningún, claro, non? Esperemos, que todo non é sempre ben. Ai, encariñouse hasta conmigo, eh? Podo levala? Sí. Mira. Será plan que non a vas dar alimentado. Non a vas dar alimentado. Claro, vos, é verdade que esperabades xa pola barriga que tiña aquí a parruliña, a vaquiña, que puidesen vir 2 porque era moi grande. Pero no momento do parto, que pasou? No momento do parto levámonos sorpresa, porque cando miramos a ver se nacían, pois había moitas patas aí dentro. Entón, o meu home que foi o que mirou, dixo, a mellor chamar ao veterinario por si acaso. Entón, si chamamos, e logo viñeron, pero bueno, en términos de vir a non vir, naceu a primeira, que foi a xata. Sí. E naceu, nada, tiramos así cas maus e naceu. E naquelo chegou o veterinario e dice, pois xa viña vestido, vou mirar, mirou, e sacou outro. E nos, bueno, pois está ben, porque con 2 contábamos. Pero dixe, vou mirar a ver se está todo ben. E díceme, hai outro. Eu, como vai haber outro se a vaca ten solo 2 tetos, como vai haber outro? Pois que sí, que sí. E saliu. Efectivamente, parto triple. Pero é que non salen ademais daqui do noso carón, é que é alucinante o cariñosiños que son. Sí, que son. Pode ser que teñan fame. Como sabes ti se teñen fame ou non? Bueno, tiña que estar un poquitín máis nerviosos do que están. Non, está moi tranquilo. Se lle metemos o... Se lle metemos o dedo, ela vai chupar, ves? Ai, ela vai chupar, pero ela sabe ir ali a mamar onde ten que ir. Bueno, vos, Rosa, que sepas que contribuídes a unha estadística moi famosa en Galicia, que é a dos concellos con máis vacas que personas. Se as túas vacas teñen 3 xatos, imagínate, aquí en Trabada non ides ter problema. O que aumento non nos vai chegar ao terreno para os animales. Pois estas son as noticias bonitas, compañeros, as que nos gusta cubrir de verdade, estas alegrías, estas sorpresas que traen algunhas vaquiñas como Parrula, de 3 xatiños que pareu este lunes, e mirade para aquí, que espabiladiños aquí, tranquiliños están. Espabiladiños e tranquilos, sí, están aquí ao quente, que non salieron ainda fora, están moi ben. Que maravilla, así nos despedimos, hoxe vou levar este. Pois, deixamos gozar a Alba, pois, destes trixemelgos que tivo Parrula. Parabéns a Rosa, a Parrula e a todo Trabada. Sobre todo a Parrula, que vaya traballiño, Pois sí. Mira que son de boa ración, pero que cousa bonita. E aparte, unha femia e 2 machos, se non teñen nome e os queren bautizar, damos ideas, non? Vale. Sería chulo. Sí. Unha Raqueliña, un Marcialiño, un Xoanciño... Eu non son moi partidario de ponerlle nome. Por qué? Home, se tiveran un final feliz, que todos desexamos. É que o que lles desexamos, un final feliz con esas cariñas. Pero non só lles desexamos un final feliz a estes trixemelgos,